Pode que haxa algún aínda que diga que os musicais pasaron de moda. Eso será porque non viron a reportaxe que segue. Este mércores estrenouse en Melide o primeiro musical en galego, chamase Galaecia. Pasen e vexan. Convidámonos ao espectáculo. É un espectáculo, un concerto musical donde intento fusionar todas as músicas realizadas e practicadas en Galicia, como a música folk, a música sinfónica, a música popular e a melódica, ¿no? Entón, pois, é un espectáculo que ten 4 apartados, como digo, participan unha serie de arreglistas. Fernando Vázquez Arias pode considerarse o pioneiro do musical en galego, pois é o autor do primeiro musical que se fai íntegramente na nosa lingua. Sería impensable que este musical levara outro nome que non fora Gallaecia, Galicia en latín. O musical conta un numeroso elenco de profesionais que traballaron sen descanso dende o 2005. Ademais da Orquesta de Melide, participan no espectáculo moitas máis persoas, unha soprano e un tenor, o Balé Atlántico, os grupos de folk Liorna e o grupo de cantareiras Trompos aos Pés. Para todos eles, esta foi unha idea innovadora e original, na que non dubidaron en participar. Gustoume moito porque eu xa tiña traballado con el noutras 2 ocasións e o proxecto pareceume bastante atractivo de gusto popular moi amplio. Na época en verán tamén viñame ben, gustoume moito, sí. Primeiro, xa levo colaborando con eles varios anos, xa fai preto de 5 anos que xa estou con eles. Isto foi unha idea que xa me comentou Fernando fai tempo, xa tiña na cabeza fai moito tempo, e bueno, cando me comentou que por fin ia montarla e que contaba conmigo, pois alegría, pero enorme, ademais, porque encantame música galega, e ademais, o que eu fago que música de Pucho Boedo, música de Andrés do Barro, que son os meus preferidos. A verdad que me alegrou moito, porque, a ver, con Fernando viñamos tendo colaboración en 3 espectáculos anteriores. Entonces, pois me alegrou como outras veces tiña feito. Pois a proposta de Fernando hai 2 anos que se fixo, entón, desde un primer momento foi unha aceptación total por a nosa parte, de feito aquí estamos para actuar. Fernando Vázquez Arias ten unha longa trayectoria profesional. Estudou no Conservatorio da Coruña, aínda que naceu en Melide. Cando rematou a súa formación na Coruña, foi estudar o Real Conservatorio de Música de Madrid, onde obtivo o título superior de Orquesta e Coros. No ano 1991 volve a Melide e crea o Conservatorio de Grao Medio. Alí nace a Orquesta de Cámara de Melide. Gallaecia é a mestura da música clásica coa música tradicional. Gallaecia é a mestura da danza contemporánea cos violins e as trompetas. Gallaecia tamén é a esencia das nosas cantigas, levadas ao campo da música de cámara. A estrea foi o mércores, no cantón de San Roque, en Melide. O éxito foi rotundo. Entre xaneiro e febreiro, Gallaecia chegará a Santiago, a Coruña e Ferrol. E nós vamos estar moi atentos a esas datas e ese percorrido de Gallaecia por toda a nosa xeografía.